explicaremos por qué. Temos que empezar por dicir que o réximen especial da Seguridade Social dos traballadores e traballadoras do mar necesitaba dunha lei que unificara as normativas e que xa foi obxeto de debate no Pacto de Toledo de 2011, onde se falaba da conveniencia de terminar con un proceso que integrara os réximens especiais agrarios, empregadas de fogar e traballadores no mar nun mismo réximen co resto dos traballadores e traballadoras. Isto non se levou adiante como alternativa a este proceso de integración do réximen de Seguridade Social dos traballadores e traballadoras do mar no réximen xeral ou no réximen de autónomos en función da modalidade de prestación de servicio. Procedeuse a esta actualización que se adecou á normativa e se adecou tamén pois, a numerosas sentencias separa sobre todo na relación única e exclusiva da Seguridade Social. Polo tanto, non resolve gran parte dos problemas da xente do mar. Por exemplo, segue se cometendo agravios comparativos á hora de aplicar os coeficientes redutores para a idade de xubilación. A aplicación dos coeficientes determina a idade na que un traballador pode acceder á xubilación, pero varía en función desos tres grupos de cotización. Así temos que un traballador da Marina Mercante, por exemplo, que traballara 20 anos ten un coeficiente redutor do 30% e aplicándolles ese coeficiente podería xubilarse os 59 anos. Pero se falamos, por exemplo, dun percebeiro ou dunha mariscadora, o coeficiente redutor é dun 0,10 e, polo tanto, non podería xubilarse cos mesmos 20 anos traballados ata os 63 anos. É dicir, hai un agravio e non por precisamente contemplar a penosidade. Eu entendo que hai traballos no mar moito máis complicados, moito máis duros que o que a Marina Mercante. Creo que a pesca, en calquera das súas modalidades, é un traballo pois que merece un coeficiente maior. A lei permite ademais unha reducción de 10 anos, pero é imposible chegar a esa reducción dados os coeficientes e o tempo que se está en activo. Polo tanto, nos parece que esta lei é insuficiente no seu alcance e que sigue prexudicando a gran parte do colectivo para que foi creada, o colectivo de traballadores e traballadoras do mar, o colectivo incluído no Redmar, que, como decía o voceiro do Partido Popular, se clasifica en tres grupos de cotización, pero que as particularidades máis acusadas, como el mismo decía, está en esa forma de retribución especial que se chama de sistema aparte, así como no establecimento dos coeficientes que minoran a cotización. Considerando que a Lei 47/2015 unificou a normativa e adaptou a lei á jurisprudencia existente, creemos que queda aínda moito por facer en relación ás cotizacións e ás condicións de xubilación de todos os traballadores e traballadoras do mar no máis amplo sentido, e que estes deben participar activamente en calquera modificación das súas condicións laborais. Por eso presentamos unha emenda de sustitución. Non estamos en desacordo con que quen poda aumentar a súa cotización, pero creemos que ese non é o problema principal, polo menos non é o que máis nos preocupa. O que máis nos preocupa é ese outro personal que non ten ingresos para aumentar a súa cotización, que non ten nin siquiera ingresos para poder levar unha vida que cubra as súas necesidades básicas cubertas. Hai moita xente do mar que ten ao final de ano uns ingresos de 8.000, 7.000, 9.000 euros. Son as persoas que realmente nos preocupa. E por que na iniciativa do Partido Popular fala dun acordo co sector, pero non fala dun acordo precisamente con esas persoas destinatarias desta lei, que son os traballadores e traballadoras do sector? Por eso, na nosa emenda, o que pedimos é que se abra unha mesa negociadora tripartita coa representación do sector, dos sindicatos máis representativos nas comunidades autónomas costeiras. Non vaya a ser que veñan os sindicatos de Madrid a negociar as condicións do mar, os sindicatos máis representativos nas comunidades costeiras e a administración, para acordar os cambios normativos precisos para mellorar o sistema de cotización e de xubilación e protección sociolaboral das persoas traballadoras do mar.
Esperamos que esta iniciativa, que esta emenda sea aceptada, porque creemos que non elimina esa iniciativa do Partido Popular, sino que abra posibilidades a que os negociadores desta mesa tomen as decisións que crean máis convintes para os traballadores e as traballadoras do sector, e se esa unha delas se tería en conta, e se para eles é máis importante outras iniciativas, pois eu creo que hai que respetalas como non cabería de outra forma. Nada máis. Gracias, señora Martínez, polo grupo do Bloque Nacionalista Galego.